Gracias, presidente. Señor conselleiro, que va quizá a 5 meses, informo ye que puede comparecer a petición propia, por si no lo sabe, porque puede vir sin que nos o invitemos a estar aquí no pleno. Pero saiba además que solicitamos a su comparecencia y que el Grupo Popular consideró que non era necesaria. Por lo tanto, bueno, mal por parte del Grupo Popular y mal por usted por no vir a comparecer a petición propia. Mire, a verdad eu estou bastante cansa que utilicen sempre, son vostedes os que os empregan aos profesionais, eses mesmos que se manifestan na rúa protestando contra a súa xestión, eses mesmos os que vostedes ameazan, por exemplo, no complexo hospitalario de Vigo, de sancionalos si protestan polas restriccións de persoal. Son vostedes os que atacan aos profesionais con esas restriccións e con eses, digamos, recortes nos seus dereitos laborais. Son vostedes que nos atacan cando recortan nos medios humanos e materiais para que eles e elas realicen o seu traballo. Dende logo, cando dende esta tribuna ou dende fora desta tribuna non solicitamos máis medios humanos, máis medios materiais e que se poidan proporcionar máis e mellores servizos sanitarios, non só non atacamos os profesionais, sino que os estamos defendendo, porque a realidade é que se o sistema se mantén é gracias a elas e eles. Senón, se por vostedes fora, estarían completamente sós e soas nos seus postos de traballo, porque a Consellería de Sanidade fai deixación das súas funcións e neste caso é un caso evidente. Un mes despois e o único que nos pode dicir é que están indagando. Mire, poderá confundir ou poderá enganar a outra persoa. Non sei si, imagino que vostedes, sendo médico, saberá a diferencia entre unha analxesia e unha anestesia. Non son o mesmo. E cando lle pregunto por anestesia epidural, non lle pregunto por unha analxesia. Lle estou preguntando por unha anestesia que, ademais, pauta un anestesista ou un anestesista, non o xinecólogo, ou eso debería ser o que se fixera. Nos partos normais se fai deste xeito. Por lo tanto, vostede non respostou por que non se proporcionan ou non se dá a posibilidade ás mulleres de que se acollan a esta posibilidade. Di vostede que medicina e enfermería está presente durante todo o proceso. Sen embargo, as denuncias que ademais corrobora o Centro de Orientación Familiar e moitos profesionais, o que están a dicir é que, na realidade, en moitas ocasións, as mulleres dan a luz o feto morto soas na habitación, ben no baño ou ben na cama ou ben donde as pille, porque non se trasladan a ningún paritorio. É correcto que as mulleres se atendan no servicio de xinecoloxía e non no de partos, pero ten que haber, vostede, ou ten que saber, segundo os protocolos internacionais, un paritorio específico para os partos que así o necesiten, aínda que sexan os abortos programados, os eusenésicos. E ademais, pois a mí me gustaría saber, xa que vostede di que están indagando, cando vai rematar esa indagación, é quen está a facer esa indagación, e a quen están a preguntar e a quen van a consultar. Eu tamén leo a prensa e tamén lín o da Fiscalía. Non comparto que, en fin, retirarlle importancia a esta denuncia, pero non vou a comentar o asunto da Fiscalía, senón lle vou a pedir a vostede, e así o fixen na primeira intervención, responsabilidade como o que é Conselleiro de Sanidade. E, polo tanto, cando que se está a denunciar, non só por parte das mulleres, senón por parte de profesionais, é unha situación tan grave como esta, ten vostede a responsabilidade de tomar medidas. E é evidente que cando os propios responsables ou traballadores dos centros de orientación familiar pois afirman que esta situación se produce en todo o Servizo Galego de Saúde, comprenderá, señora Almuíña, que non é unha cousa de alarmismo, é unha cousa de que vostede ten que vir aquí pola súa responsabilidade como conselleiro a dicirnos que é o que vai facer ante esta situación tan grave. A mí me gustaría saber por que vostede non respostou, e gustaríame que o aclarase, por que non se pode producir o procedimento tal e como estipulan os protocolos internacionais na sanidade pública de Galicia, e por que vostedes pagan desprazamentos a clínicas privadas de Madrid para realizar un procedimento que debería estar a darse aquí. Non respostou vostede, gustaríame que o fixera. Prégolle, por favor, que responda, que non se xa demagóxico, que non traemos esta interpelación porque nos apeteza ou porque teñamos
estamos a ver molestarle a vostedes, sino porque estamos a falar dun tema gravísimo dende o punto de vista sanitario, pero dende o punto de vista dos dereitos das mulleres. Claro que é violencia institucional obrigar a unha muller a parir o seu fillo morto nun baño dunha habitación dun hospital. Si non o é, a mí gustaríame a vostede que vostede nos dixera que é o que lle parece que unha muller teña que dar a luz o seu fillo, a súa filla morta na habitación dun hospital soa, con dolor e sin personal adecuado. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora Solla.